Boas tardes, benvidos a esta gala do automobilismo 2022, a festa do automobilismo galego. Ui, pasáronse aquí un pouco co fume. É un verdadeiro... Cámbiame o sitio, así. É un verdadeiro prazer estar hoxe aquí. Creo que acaba de haber un problema coa alarma de incendios. Aí saltou algo, sí, non sabemos o que. Non é sorpresa. É un verdadeiro prazer, como dicíamos, vervos aquí un ano máis. Xa sabedes que levamos casi 2 anos en esta gala de campeóns, por mor do que todos sabemos, non? Desa pandemia que nos cambiou a todos a vida e tamén cambiou o deporte. Bueno, por sorte xa estamos salindo un pouquiño deste túnel, non? Xa estamos vendo un pouquiño o fondo do túnel, esa luz. O que quero ver en todas as bancadas é a mascarilla posta. Eso, sin dúbida ninguna. Todas as mascarillas postas, tamén os premiados e os que entregades, que subades aquí, tamén, por favor, con el aposta, e diredes, e ti, e Carreiro, por que non? Porque hoxe nos fixemos a PCR por a tarde. De momento estamos free COVID, queremos seguir así. Así que, por favor, quero ver a todo o mundo ca mascarilla posta. E moitísimas gracias a todos os que estades aquí, que non sodes poucos. Unha entrega de premios que neste 2022 traínos ata o maravilloso Concello de Sanxenxo e este auditorio Emilia Pardo Bazán. Gracias ao Concello por tratar tamén a Federación Galega de Automobilismo, os seus deportistas e toda a xente do motor que, como vedes, somos unha chea deles. Un auditorio que será hoxe testemunha de todos os logros que os nosos deportistas e equipos acadaron a tempada pasada aquí en Galicia, pero que tamén habrá mencións e distincións especiais porque tamén temos moitos títulos europeus e algún que outro nacional. Claro que sí, porque a Federación Galega quere premiarvos a todos, porque, sin dúbida, o 2021 foi un ano moi complicado para todos, non? Para todos. No económico, sobre todo, para conseguir ese diñeiriño, para correr, e que gracias a moitas das institucións que están aquí, pois conseguistes, en algúns casos, e eses patrocinadores privados, sacar adiante o proxecto. E tamén, por supuesto, os organizadores, porque de que vale ter o presuposto para correr se non hai carreiras? Os organizadores tamén tuveron un ano moi complicado, así que tamén é de recoñecer. Bueno, vedes o que hai aquí detrás, non? Estes son todos os premios que, como vedes, son unha cheda deles, pero é o que hai que facer, non, tras participar nun autonómico que a envexa de todos os autonómicos do mundo de motor en todo o país. Menos mal que temos a Lucía e a Amalia, as nosas azafatas, que están por aí detrás. Un forte aplauso para elas, que nos botarán unha man ou dúas para axudarnos con este reparto. Bueno, Rocío, os que temos que ir arrincando somos nós, porque son as 7:15, as 19:15, temos un montón de traballo, e eu xa me vexo aquí, que se está moi ben en Sanxenxo, en Semana Santa, presentando a gala, e non pode ser. Anda, deixa de pensar en vacacións, e inda que sexa por un día, ponte a traballar, amiguinho, que me tes contenta. Dadervos conta, no guión está escrito eso, me dá sempre así desta maneira, señorita Carreira, non hai maneira contigo. Bueno, vamos a comenzar, ¿che parece? Sí. E inauguramos oficialmente esta gala de campeóns 2022 co presidente da Federación Galega de Automobilismo, don Iván Corral. Moi boas tardes. Benvidos á gala do automobilismo galego da tempada 21-22. E moi en especial quero agradecer ás excelentísimas e ilustrísimas autoridades asistentes e demais representantes delegados de entidades públicas e empresas privadas. Imos a premiar e homenaxear os nosos pilotos, como facemos habitualmente cando acaba cada ano, escuderías, persoeiros e entidades que se fixeron merecentes dos galardós e do recoñecemento público dos seus méritos deportivos acabados na finalizada tempada do 2021. Está previsto entregar nesta tempada 2022, aumentamos 200.000 euros máis en premios en metálico, que creo que é un aprobado alto, máis que un notable alto, para a miña xunta directiva, para a cal vos pido un forte aplauso por o seu traballo en pos para conseguir os cartos para vos. Tamén quero facer mención, como non, da iniciativa da BAECA Promoción Xoven Piloto 22 e a MF 22, pioneiras da promoción en España.
Don Pablo Blanco e don Guillermo Vilavedra van a ser os pilotos cos seus copilotos habituais na que a Federación e Pirelli aportarán 400.000 euros de custe na temporada 2022, que creo que é moi importante que van a correr con dous sendos, están aí os cheques que llevamos a dar cando suban a recoller os seus galardós, e creo que é un esforzo grandísimo para unha federación humilde, para unha federación con un presuposto de 1,5 millóns de euros conseguidos por encima de 40.000 euros por recursos e por traballo propio na nosa casa. Teño vos que decir que estamos en ano electoral e eu non quero facer política deportiva. A política faise con feitos, non se fai con contos chinos. A realidade está aí. O programa noso da miña xente, eu preséntome, vou vos decir que me vou a volver a presentar como candidato, co meu equipo, non vou só. E vamos seguir facendo automobilismo, que é o que acabamos de decir. Co vosso apoio, se me refrendades outros 4 anos máis, seguiremos facendo un automobilismo bo e seguiremos facendo un automobilismo de calidade. E, sobre todo, con moito retorno para vos. Vou presentar a miña candidatura de novo. Quero felicitar ao presidente, a súa xunta directiva e a Federación Galega de Automobilismo precisamente polo ano tan difícil, o ano non, os dous anos tan difíciles que tivemos que no mundo do deporte, non? Creo que hoxe é un placer ver este auditorio cheo de xente, con algunha restricción que todavía permanece, pero que creo que é moi positivo que poidamos estar todos xuntos e xuntas pois nesta gala, non? Como decían os presentadores, Antonio Rocío, pois non se puido celebrar nas datas pasadas e afortunadamente pois hoxe estamos todos xuntos e xuntas para celebrar e sobre todo para premiar, non? Ao voso traballo que conta con apoio neste caso da Deputación de Pontevedra, pero de moitos concellos que están aquí representados da provincia de Pontevedra, como o Concello de Ribadumia, o Concello tamén de Carballiño de Ourense, pois o Concello de Meaño, Ponte Caldelas, o Concello de Sanxenxo, e moitos concellos de toda a Comunidade Autónoma de Galega que apoian o deporte tamén, e como non, hai que agradecerles a todos ese esforzo. Ese rally de Pontevedra saiu coa colaboración da Diputación de Pontevedra, da Xunta de Galicia, de todos estes concellos que mencionei, non? Entón, creo que iso é moi positivo que as institucións e as administracións pois estemos xuntas para sacar os proxectos adiante, non? Entón, quero felicitar a todos, porque creo que é moi importante que o mundo do deporte teña ese apoio, non? Ese apoio de todas as institucións e, despois, moi importante, falaba o presidente das empresas privadas, non? Eu creo que non hai ningún proxecto que poida seguir adiante só coa axuda das administracións públicas, non? Moitas grazas a todos. Sen máis, inauguramos oficialmente a entrega de trofeos da tempada 2021 no Campeonato Galego de Rallys. E o campeón de Galicia de Rallys 2021 non é outro que Víctor Senra. Entrega Daniel Arosa, concelleiro de Deportes do Concello de Sanxenxo. Quenda é agora para o Campeonato Galego de Montaña. Así é, o campeón de Galicia de Montaña 2021 entre os non carrozados non é outro que Pablo Rei. Supuxo a 7ª temporada en activo do Rally Miss en Galicia e imos xa con esa modalidade. Campeón de Rally Miss na clase A por 3º ano consecutivo, Javier Ramilo. Imos agora co Campeonato Galego de Autocross. Campeón de Galicia de Carcross, Javier Ramilo. Entrega, Javier Iglesias, membro da Xunta Directiva e observador de Autocross.
Vamos con el campeón de Galicia de karting cuatro tempos, Faustino García. Campeonato Galego de Automovilismo, desarrollaronse un total de 8 copas de promoción, paso obrigado para aqueles que queiran chegar o nivel máis alto deste deporte en Galicia, como é o que imos entregar agora. Sí, comenzamos precisamente por ese nivel, polo segundo supercampeonato R5AD Grupo Regueira. Primeiro clasificado de pilotos, Víctor Senra. Administracións, temos a obligación de estar a carón dos cidadanos e a carón dos que tedes estares facendo ese gran esforzo en organizar unha proba deportiva. Todos os que subieron aquí son moitos os chamados e poucos escollidos, a pesar de que había máis de 100 distincións, hai moitísima participación. Os que temos a ocasión de ver a boa saúde que ten o automobilismo galego, pois é un orgullo a outras latitudes, decir que en Galicia o deporte ten esta boa saúde que ten aquí. E é gracias ao esforzo de moita xente, da federación, de pilotos, de organizadores, de patrocinadores, que moitos patrocinadores tuvestes problemas en canto a que moitos patrocinadores bastante teñen con abrir as portas como para colaborar con vos. E é moi meritorio que despois destes 2 anos que estuvemos de pandemia poder estar aquí e poder disfrutar desta gran calidade de premios e de participación que hubo. Eu vir a gala do deporte, do motor, para min é un orgullo, tela en Sanxenxo e moito máis. Eu non quería perder a ocasión de pedir un aplauso, xa que está o auditorio cheo, para unha pérdida importante no mundo do deporte, como foi Víctor Magariños. De feito, foi na previa do rally organizado aquí en Pontevedra, en Sanxenxo, en Cerdedo, Meaño, en esta zona, pois quería, pois eso, ter unha mención especial para él. Un forte aplauso, se pode ser. Mentras eu sea concelleiro, a palabra ten aí o de Congostratín que está por aí, vamos a seguir apostando polo rally en Sanxenxo. Outra vez que eu non sea concelleiro, xa miraremos. Moitísimas grazas por esas verbas e, sobre todo, por acollernos hoxe aquí. Queremos dar tamén as gracias non só ao Concello de Sanxenxo, senón tamén ao seu auditorio, porque estuvemos aquí dándole a lata 2 ou 3 días para montar todo isto, agradecerlle todas as axudas prestadas para facer realidade esta gala nestas estupendas instalacións. E a conserje que ativemos aquí tola da cabeza esta tarde tamén, moitísimas gracias para ela. E tenemos que agradecer tamén o traballo de toda a xente que colaborou coa Federación Galega de Automobilismo en que esta entrega de premios fose posible, a empresa de luces Son Mir, a toda a xente que forma parte do ente federativo e, por suposto, tamén os medios de comunicación que son moitos que aquí nos acompañan. Claro que sí, sobre todo tamén as dúas empresas que estuveron aquí, Rally Streaming e Barracuda, facendo este directo para que isto chegue a moitísima xente. A continuación, teremos un pequeno ágape, pero antes, pechamos o acto, como facemos sempre, co himno galego.